Avioneta. No hay problema, por la mano no hay problema. Nos mandan a la izquierda. A ver onde está. Collédevos das mans e estirad os brazos. Vale, vamos a manter un poquiño máis así, de mans unidas, para darlle tempo ás avionetas a que tiren unhas fotos en condicións. Non se vende. Derecho, derecho, non se vende. Derecho, derecho, non se vende. Imos ao rodavalla agora. Ao final, a zona a delimitar está superada con creces. Espero que a nosa amiga Xunta de Galicia se dea cuenta do detalle. Falo polos que somos nesta terra. Somos a esperanza de futuro dos pobos da Costa da Morte, aínda que non nos gusta este nome. Queremos que esta sexa a costa da vida. Esta é a costa da vida, porque é a costa da loita. Loitamos unha e outra vez e gañaremos. Quero ver os meus veciños seguir plantando as cebolas e que poidamos vivir delas. Quero ver os meus veciños facer a colleita do millo e metelo no cabazo ao anoitecer. Quero seguir vendo a Virxe do Monte e a punta da Barca sen ter que subirme unha escada. Que Merexo e os outros pobos afectados queden como están, como nos gustos que vivimos neles, e como nolos deixaron en herencia os nosos antepasados. Tras a convocatoria da manifestación do 4 de outubro en Corrubedo, que Merexo sigue en loita, que Quilma sigue en loita, que Malpica sigue en loita, que Arou sigue en loita, que Camelle sigue en loita, que Corrubedo sigue en loita, que Serán sigue en loita. Non expropiación salvaxe da costa, porque a costa é galega, que non é de Noruega. Non este plan de acuicultura, porque nós somos os que habitamos os pobos, como de Merexo, os que temos que decidir que se fai cos nosos pobos. Non este plan de acuicultura, porque esta é a primeira vista que teñen do mar os peregrinos que fan o camiño de Santiago. Non este plan de acuicultura, porque creemos que hai alternativas sin estragar o patrimonio que temos. Non este plan de acuicultura, porque non imos consentir que os nosos cabazos e as casas de labranza queden envoltos por un muro de formigón. E non este plan de acuicultura, porque non respecta o medio ambiente, nin tampouco os que vivimos na beira do mar. Gracias. Galicia non se vende! Galicia non se vende! Galicia non se vende! Galicia non se vende!.